O piano é un instrumento de corda percutida que foi inventado hai máis de 300 anos en Italia e dende entón converteuse en un dos máis populares na música. É un dos instrumentos máis versátiles e nel pódense interpretar tanto melodías de gran lirismo como acordes de gran sonoridade. Conta cun teclado de 88 teclas e unhas cordas no seu interior que vibran cando se premen as teclas. Estas vibracións amplifícanse grazas á caixa de resonancia. Compositores e compositoras como Beethoven ou Clara Schumann compuxeron obras inmortais para este instrumento. O piano é fundamental para acompañar a outros instrumentos. Ademais, tamén hai pezas para 4 mans e incluso para 2 ou máis pianos soando á vez.